señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7:05 da tarde, aquí estamos no Voltas co Prato, na Televisión de Galicia, cociñando como todas as tardes en directo, Seguimos, aínda que parece que non seguimos en directo, pasan cousas, ferven as potas, queimanse as cociñas, e aquí na Televisión de Galicia seguimos apostando pola cociña en directo. Se aínda non nos siguen nas redes sociais, vamos vos pedir que nos sigades. Por qué? Diredes vos, que hai a cambio? Pois hai un sorteo activo, así que participade no sorteo do Instagram porque podedes levar algo. Que moi atentos e atentas. E agora sí, imos chamar aos cociñeros do día de hoxe no Voltas co Prato. Recibimos cun forte... Dixen recibimos, a xente botouse a aplaudir. Non acabei. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato e a Coque Fariña. Un aplauso para eles. Pois aquí están, Coque Fariña e Xulio Mato. Coque, canto tempo sen verte, Sabes? Que tal? Moi ben, moi ocupada. Non, xa imagino. Pero ocupadísima porque teño unha sorpresa en Caldas, que vou abrir un local. Non me digas! Maravilloso. Non sabía eso. Sí. Tedes que ir todos por aí, sí. Pero cando abres? Un mes, máis ou menos. Ah, vale. Ireimos informando, tranquilos, ireimos informando. Entendo que, como boa cociñeiro do Voltas co Prato, terás un día reservado para o equipo do Voltas co Prato. Por supostísimo. E para o público tamén. Ole, moi ben, aplauso para Coque. E Xulio Mato, que tal? Moi ben, eu non abro nada, Non abres nada? Non abro nada, pero penso ir... Hai que ir, Hai que ir a Coque Fariña. A apertura e axudar antes. Antes de ver o vídeo do que vamos cociñar hoxe, queremos mandar un bico enorme a Merchi, porque están pasando uns días, bueno, un pouco así, pois non agradables coa familia. Vamos mandar tamén un bico a Paco, ao seu sogro, que nos vía todas as tardes no Voltas co Prato, así que Merchi, Fran, o seu marido, Paco, toda a familia, un bico enorme, moito ánimo, moita forza, e que pase o máis rápido posible levado como cualidade. E agora sí, no Voltas co Prato imos cociñar para Paco, para Fran, para Merchi, para toda a xente que nos ve, a ver que nos trae Balbina de Baio. Hola, son Balbina, son de Baio e eu fago a caldeirada de pulpo sin añadirlle ninguna gota de agua. Salme bastante ben, de hecho, na miña casa faltalles lamber a pota. A ver se os cociñeiros poden mellorar a receta, seguramente lle será fácil. Moitos biquiños para o meu marido, para os meus fillos e, sobre todo, para os meus 8 netos. Un aplauso para Balbina de Baio, 8 netos, Case nada. Fixádevos que detrás temos unha imaxe que representa moi ben os días de hoxe en Galicia, porque hai unha señora, un polvo enorme no Obradoiro, que é precisamente o que fan os peregrinos, poñerse a cociñar na praza do Obradoiro, moitas veces, cousa que non nos gusta. Dicho título. Que di o título? Polvo en animalada. Polvo en caldeirada, que animalada. Pero gústeme a imaxe da polveira cun kraken aí enorme na praza do Obradoiro correndo todo o mundo. Que ven o kraken, pois nós hoxe imos cociñar o kraken, porque somos así no programa. Jules, que vas facer pa Balbina? Zarzuela. Ostras. Zarzuela. Pero non a musical, non? Non. Que a mí é o guiso de peixe que máis me gusta, que xa fixen algunha vez, pero de polvo nunca. Diferencia. Para hoxe, que en lugar de amendoa sola vamos a botar unhas abelás tamén, vale? Por que? Na picada, pois porque... Non había amendoas. Sí, hai amendoas tamén. E despois, como é un guiso que non leva pataca ni nada, vamos a acompañar cun pan de allo. Vale, vamos a facer uns picatostes para espesar a salsa, pero despois vamos a facer un pan de allo, un poquinho diferente tamén. Polvo, pescada, lagostinos, prato fino, amigo. Sí, moi ben rimado. No, dixo o director. Moi ben rimado. Inés, moi ben rimado. Xulio Mato vai facer unha zarzuela que é o favorito, non? A túa forma de facer o peixe favorito. A mí gusta moito. De Xulio Mato, en guiso. E a ver que trae Coque, propietaria de novo local, Fariña. Pois a ver, eu vou facer unha caldeirada ao meu xeito. En lugar de facer o pan de allo para acompañar, eu vou facer pan de gambas. Ostras! Este está cru, despois saberedes o que pasa cando fritimos. Pero chámase pan de gambas porque está feito con gambas? Sí, con arroz e gambas. En mi vida, O sea, nunca. Por eso ti tes un local, eu non. Pois xa o probarás. Que pasa? Sí, claro. Vale, os pendentes de Coque, que sempre ven con pendentes customizados para a ocasión, e fixádevos que hoxe trae polviños. Son do tamaño dos nosos, además. Son como os que vamos cociñar. E tamén, mira, a tatuaxe. Tamén, que maravilla. Bueno, pois, vimos preparados para cociñar polvo no Voltas co Prato, señoras e señores. Ímolo facer moi ben, quedade con nós, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. A ver. Ostras, jinetes del trópico. Eu namoreime dunha pulpeira.
Buah, que temazo é este. Buah, sí, sí. Temazo. É largo, Sí. Durou un montón. É o retrouxo, nada máis. Bueno, mira. Veña, Xulio Mato, como facemos unha Mira, zarzuela normalmente se non é cantada? No, pues guisada. Vale, guisada. Mira, Pues, ¿cómo normalmente volvemos? cortaríamos isto en toriños, pero como os rabos son cativos, vamos a facer en trozos un poquinho máis gordos. Ese era envasado, Este era envasado, sí, que o polvo envasado é moi rico tamén, Xa, pero... Non ten mal ningún. Xa, pero... Pero non é o mesmo. Pero non é o mesmo. non é o mesmo. Pero bueno, chéganos, para esta cantidad que temos aquí, Vale. chéganos. Mira, aquí temos xa esta cociña boa que ten que ure moito cando queres. Mira, vámoslo botar e vámoslo Tas. marcar un pouquiño. Moi ben. Vámoslo deixar que se nos Marcando faga polvo, un pouco. Xulio Mato, que é o Mira, primeiro que vámoslo vais a botar toda esta xelatina que temos aquí, vámoslo a botar porque se vai evaporar, pero nos vai concentrar aquí sabor, vale? Porque vai dar sabor. Claro, porque esta xelatina non deixa de ser a auga do pulpo. Sí. Tes algún aí, non sei se a queres, Un pouquiño aí no Sí, despois, prato. no, despois porque vamos a volver a sacar pa aí. A xente da casa que nos chame, como sempre, ao 664-4834-9 é o teléfono da Voltas co Prato, xa sabedes que podedes chamar, falar con nós, comentarnos o que queirades, mandarlle ánimos a Xulio Mato, porque sí. Ánimo porque Gracias. sí. Ánimo porque sí. Gracias por los ánimos. Exactamente. Además repartimos cartillos, atentos, temos 50 euros para todos os que estades do outro lado do televisor, así que atentos ao que pase no programa, porque a pregunta evidentemente vai ir sobre todo isto. Que máis, Xulio? Bueno, mira, de verdura só llevamos meter un par de dentes de allo e unha ceboliña, vale? Podemos picar como máis nos guste. A min, en este caso, vamos facer unha xuliana finiña, porque se nos vai cociñar moi rápido, e vámola ter perfecta para poder facer. Vai en tempo real, Prato económico, Tempo real. Económico, moi económico. A ver, o polvo... Mira, o polvo envasado moitas veces nos parece moi caro. Xa está empezando Moi a ir caro, ben. pero non é tan caro. Por qué? Porque aquí non hai merma. Vale, o peso que temos é o peso que dá. Non é como cando o polvo que compras... Claro, o polvo que compras, moitas veces, ou ten moita auga e queda na mitad, tal. Isto, o que botamos é o que vamos sacar. Vale, non Vale, sabía eu que non mermaba nada. Mira, vale. só marcamos un pouquiño E retíralo. e vámoslo retirar para aquí. Pero este xa mira, está ben cocido. este xa está cocido, Claro. sí, pero o que queremos é isto, que se nos agarre un pouquiño aí, que colla un pouquiño de dourado o polvo. Para agora levantar iso, non? Para ahora, eso, para ahora levantamos isto e vamos a utilizar tamén as cabezas. Vale, dos lagostinos. Temos lagostinos, pescada e o polvo. Bueno, os ingredientes de momento atraen bastante, Sí, verdad? Son bons, os Eu penso ingredientes que son sí. bons e atraen Mira, bastante. pues aí mismo xa. O allo. E a cebola. Aquí podes meter o peixe que queiras, o que teñas pola rúa. Sabes que queda moi ben tamén con isto, botando ao final de todo? Cal? Unhas sardiñas. Ostras, si O son como as de o onte, calquera peixe azul. si son como as Que de pasadas onte... que fixo ante Lucía, As sardiñas de onte de Sí, sí. Lucía, se alguén perdeu o programa, por favor, entrade na galega, na aplicación, porque fixe unhas sardiñas afumadas de lata, Sí, sí, de sí. conserva, Plantándolle lume, plantándolle lume á conserva. O sea, o momento de onte foi Unha pasada. espectacular, Unha pasada. Moi chulo. E ainda por riba botaron todo o programa facendo, Sí, sí, sí. Deixounos aí, prendeulle No, xa dixo ela que era... E aí quedaron, non? Moi Mira, ben. ahora, Moi ben. ves, con pouquiño aceite para que non nos queda grasa. Vale. E xa empezamos a levantar. Deixamos a Xulio Mato aquí rematando de picar a súa cebola. E vamos con Coque Fariña, a propietaria. A propietaria. Tedes, fundadora de locais. Eu empecé como Xulio. Cebola, 2 dentes de allo. Sí. Vale, aquí. Ahora, un pimento. Se alguén está pensando propietaria, bo partido, evidentemente bo partido, pero está casada. Sí. Fai 30 anos. Fai canto? 30. Ben casada. Ben casada. Con fillas xa maiores de idade, non? Sí, con Entonces fillas xa propietaria sí, pero Nada. feliz, que é o importante. Feliz. Sí, sí, que... Bueno, feliz era. Sí. Sí, no, que además anda por aí. Sí. Está o marido por aí, sí. Mira. Veña, como vai a caldeirada? Pimento Cóntame. choriceiro. Vale. Vale. Un par de... Así, Oh, que qué lle guai, dá pimento sabor, dalle cor. Oh, que rico. Vai botar loureiro? Ai, Vou botar dous, si te loureiro. bebe goña. Si te bebe Bueno, pero goña. hoxe non está. Hoxe non está e mandámonos. Viva, como se poñería? Super refrito, o que está facendo aquí. Sí, son, nada, que faga moito chup-chup, un pouquiño de sal. Como se chama así cando picas tan pequeniño? Como é? Mirepoix ou como? Mirepoix. Mirepoix. Ves, é que eu vou... Recordo as cousas, pero despois non me saen. Pero sí, máis ou menos. Madre mía, Bueno. cantos levamos? 995. Vai Casi aprendendo, mil, vai casi aprendendo. Casi mil. Cada un leva seu ritmo. Casi Sí, mil. pero deste lento, Que deste es moi todo. lento. Evidentemente. Ah, no, cada un ten o seu. Sí, pero te moi Bueno, lento. vouche contar o que vou facer. No, quero Esto- antes que me contes todo o que hai na pota, e despois sí. Cebola, Cebola, allo, allo,
tomate, Tomate. pementa, Pimenta. pemento, sal e laurel. E a pulpa do pemento De pimento choriceiro. choriceiro, é certo. Vale. Ai, que rico. Pois, ule moi ben, Vale. Ule moi ben. Que máis? Viño branco. Interesante, sempre, viño Y branco. un poquinho. Nada, ahora ten levante. que levantar un Ai, que ben ule, poquinho. coque. Esto é a base de todo. De todo. Esto que este ben rico, ben pochadiño, é a base de todo. Isto que pide pan. Bueno, pan de gamba hoxe, Bueno, se non bueno. roubamos un pouco aí a Pan, é verdad, pan de gamba. Pan de O sea, gamba. que vas facer co polvo? Que é iso do pan de gamba? A ver, que máis? Vale, eu vou facer un platiño de culler. Pero ocurreuseme que en lugar de culler, usar o pan de gamba para Como dipear, como non? Un pouco dipear. así. Sí, sí, Ostras, ti cóllelo queres e gañar come. hoxe, Bueno, sempre, eso sempre, pero da igual, porque eso tamén ten pintaza, o sea, que non pasa nada. Bueno, veremos. Con que quede rico, xa Xa gañamos. estás contento, xa verdad? está. Bueno, dúas propostas moi interesantes. Veremos que opina a convidada que é da Costa da Morte e ten que saber moito de guisos, de zarzuelas, de caldeiradas, de polvo. Vamos a recibir cun fortísimo aplauso, señoras, señores, a Balbina de Baio Unzás. Un aplauso para ela. Hola, Balbina. ¿Qué hay? tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Benvida. ¡Mima! Bueno, bueno. Botouse a min como jalo ao millo, eh? Hombre, teño fotos contigo e todo que está todo Sí. dentro aquí. Ostras. ¿Cómo está? Sí, sí, qué bien, Muy qué mal. bien. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Huele de maravilla, xa, desde lo de atrás Desde huele. atrás. Estás ben? Muy ben. Vale, alegrámonos, alegrámonos. Bueno, ti ves dunha terra na que tedes que saber cociñar moi ben, as Bueno. caldeiradas, as zarzuelas e demais. O peixe Bueno. sabe de lo cociñar. Bueno, eu non estou nese... Nós somos de Baio, non somos Sí, de... bueno, pero é Costa da Morte, aí cheja, o produto cheja. Sí, eso sí, O eso produto sí. cheja. Hombre, claro. Vale. E se é o produto bo, xa Exacto. sale ben. Pois Pero non son experta ni moito menos. Pero quero que chantes aí o nariz. Chanta aí o Ai, nariz, no, a ver. A ver. huele de maravilla. Vale, ben. Sí, Bueno, moi pues eso é ben. importante, importante. Oh, que ben huele, O que lle vou ir botando as patacas porque teñense que cocer. Claro. Vale, entón. Bueno, contalle, o sea, isto vai ser... Isto é eso, unha... Un guiso. Sí, unha cazueliña. Sí, unha cazola, como unha cazola. Pero Sí, o meu ben. xeito, vale? Botei verduras, cebola, allo, pemento, tomate, o pemento choriceiro que lle pon unha cor e un sabor exquisito, un pouquiño Claro. de viño branco, sal, pementa e laurel. Que rico vai E isto. agora as patacas e voulle botar tamén un pouquiño de pimentón. Gustalle o picante? Sí, sí. Vale, porque Sí, sí que me gusta. misturei... Eu tamén lle poño picante. Misturei Doce dulce... moído con picante, vale. Vale, Sí, un eu pouquinho. tamén lle Moi ben. poño. E nada, Bueno. e deixar Además, eso... na casa miña gustalle tamén que pique. Pois... Que pique un pouco. Tente conquistada polo momento, Ui, coca. e non veo isto todavía. E non biches... Ai, iso que é? Ah, Isto é pan de gambas. toma. Ai, madre. Ahora ímolo fritir, vai suflar e ímolo usar como culler para comer o que é todo. Madre mía, que bueno todo. Bueno, Balbina está conquistada. Xa, Bueno. por parte de Coque Fariña. Desde que é propietaria, como está Coque? Vamos ver de Xulio Mato. Pasa que ven. ela está menos veces no programa, menos Claro, pero mira, por iso te tan conquistada, porque non sabes os trucos todos. Hola, Balbina. Eu como saber os trucos todos, Claro. eu non sei ningún, sei... A ver, Jules. É a Bueno, miña pues eu- maneira. A tua maneira. Eu Vouche fago a contar. miña maneira. A ver, tú, Julio, que Pois faz? eu vouche contar a miña. Vouche contar como é a miña. Eu tamén non fago a miña. Claro, mira, aquí teño un par de dentes de allo e unha ceboliña, pero mira que xa está toda... Sí, xa Ostras, está. claro, eso fixéchelo coas cabezas e todo, non? Fixen un poquinho as cabezas do lagostino, ahora que vamos a facer, vamos a botar aquí tomate triturado, uns 200 gramos, vale? Wow. Que bueno. Tomate, bueno, triturado no, en realidad tomate en trozos, que a min gustame que aparezcan Sí, os trociños, vale? Entón vamos a deixar ahora que se nos vaya facendo aí. Vámoslo corrixir a acidez con un poquinho de azúcar, nada, un Ai, toquiño só. Mira, aquí teño uns picatostes que xa os fetimos aquí. E vamos a facer un majadiño para espesar despois esta salsa. Muy Vale, bien. mira, vamos a botar. Seguro que sale buenísimo. Pois vamos a intentar, polo menos. Mira, vamos a Claro. botar un par de dentes de allo. Vamos a picar así un poquinho antes de romper aquí. Vamos a botar un poquinho de perexil. Ah, perdón, que se me olvidaba. Homenaxe a Begoña tamén, unha fiña de loureiro. Vamos a mandar Para que unha. lle quede claro, Begoña, para que lle quede claro. É que non lle gusta o loureiro, Eu Begoña. son un pouco unha begoña, non lle poño tampouco, pero No. non pasa nada, non. Non lle gusta o loureiro. Esperache hasta que votara, Balbina. Bueno, pero Esperache non hasta o pasa último nada. momento. No, pero eu quero aprender outras cousas. O Ah, que no. fago eu non tenho No, eu que botei ver. a mí un toquiño sí que me Además, gusta, os dous usamos los Non, aquí Sí, botaxe de pero dous. non E pasa agora nada. non botaxe de dous. Así Eu que nalgúnha non. cousa poño, pero no pulpo non, pero nalgúha cousa sí que poño. Ah. Vale, pois que che conte, porque o Mira, protagonista é o polvo, Xulio. Claro, mira, antes. eu o polvo que fixen foi
trocealo así en trociños, porque é un Pasache polvo un pouco cativo, aí. pasámoslo un poquillo pola tisola, ves que está un pouco douradiño, para levantar e despois todo ese sabor do polvo. E o machucado. E agora o machucado que é o que lle vai dar o cambio a este guisiño. Mira, un poquinho de perexil tamén, que vai para aquí, cos picatostes, co allo, e uns frutos secos, que temos unhas poquinhas abelás e unhas poquinhas amendoas. Hola. Madre mía, Con isto todo, vamos a machacar. Isto é todo sabor, eh? Vamos a ir rompendo. Ten cuidado que iso é cristal, Sí, isto é plástico, por eso. Ah, vale. Entón vamos rompendo un pouquiño. Non nos fai falta rompelo de todo, só queremos espesar un pouquiño despois a salsa, vale? Que lle dé todo o sabor. Isto vai lle dar moito sabor, é o que Hombre, dixo, que además fai meio espesiño despois. Claro, fai no especiño. Pois, Balbina, tesme que dicir cal das dúas levarías pa ballo ou pa zás pa antiqueiras. O sea, se che piden, se veñen os de zás, os de ballo, os de por aí adiante, e che din, tráenos unha receita, cal lles levas? Bueno, así sin probar. Eu de momento mini punto para aí porque hai cousas que non conozo e que quero conocer. Moi ben. Pero despois o que me gusta máis é o que vai levar o punto entero. Moi ben. Pois damos un aplauso. Mini punto. Vai, que vai a hacer ese un aplauso para Balbina. De Valle en Zas. Bueno, señoras e señores, hoxe cociñamos polvo, unha das nosas especialidades nacionais que tamén triunfa na China, Xapón e en xeral, xa sabedes que no mundo inteiro. Este octópodo é un tipo antigo, leva con nós case 300 millóns de anos e válelle calquera océano. Sexan augas frías, quentes, fondas ou tipo ría, como as nosas. Aquí en Galicia capturámoslo dende sempre con nasas ou outras artes de pesca e tradicionalmente mazábase xa nas embarcacións, dábanlle 30 ou 60 golpes en función do tamaño e despois xa se podía comer ou curar en tendedeiras de aramio e así era como chegaba ás terras do interior. Nas feiras do Carballiño ou Lugo pouco tardaron en darlle o punto de cocción perfecto e o resto xa sabedes que é historia. Pero si, a nosa proposta é outra. Toca guisar, darlle o punto perfecto cos seus sofritos aromáticos e rezarlle a todos os santos. A nosa convidada é da Costa da Morte e ali son expertos neste asunto. Lembrade que temos, como sempre, un sorteo activo en @voltascoprato onde nos tedes que seguir para seguir facéndonos líderes tamén nas redes sociais. Imos con Xulio Mato que andaba machucando cousiñas. Sí, A ver. estou machucando, casi o teño. Casi o teño, que como é bastante, por eso puxen o bol, que non me chegaba o morteiro, claro. Vou botar medio programa É que tamén lle machucando. meteche moito condumio, Hombre, porque ten que ter moito condumio, que isto é É que... unha maravilla. Bueno, Claro, hai que poder botar tamén o que che guste, así como podemos... Mira, abrimos a neveira, que peixe temos? 4 cousiñas, podémoslas utilizar. Que nos gusta botar? Gustanos os cacahuetes? Pues está ben para fin de mes. Claro. Porque estamos aquí hoxe, é 29 hoxe, non? Estamos aí. Estamos a 29. Bueno, mira, temos xa... Queda mañana máis, é verdad, que o vermes é día 1. Que tes antoxo desto e non tes nada na casa? Pois vas á peixería, á pescadería e o máis económico vaiche facer un platazo. Vaiche facer xa un bo prato. Seguro. Mira, vamos, o primeiro que vamos a botar aquí son os lagostinos. Ole, a facerse aí, ole. Se van facendo xa aí. Botei un poquinho de caldo de peixe, vale? Moi ben, ti E agora xa vamos botar todo. O condumio. Aí vai o condumio para Aí dentro. vai o condumio. Mira que pasada, O condumio xulístico. Aí está. Que maravilla. Mira, isto xa escoita como fai. A ver. Zarzuela. Xa é zarzuela. Xa case está. Vale, mira, o polvo, como xa está cocido, vamos a botar... Bajaba por escoitar, Vamos a botar al final de todo. Vamos con coque paniña, por favor. Mima, o teu non canta, non? Mellor. Se non canta... Bueno, se canta como dixo, mellor que non canta. Vale, un momento polvo. Vamos aí. Vou botar a polvo, vale? Tamén ca xelatina, con todo. Vale. Entón, botamos de aí, que vaya collendo todo o saboriño. Coa patequiña escachada, como mandan os cánones da comida tradicional de Galicia. Moi ben. É que eso fai que a salsa engorde un pouquinho máis. Claro, porque solta a fécula, non? Sí. Claro. Mira como sei, ves, parece que non, pero... Mira, eu penso que xa ten boa pinta, sí, Mira, cal é o ingrediente principal da túa receita? Masa da de Xulio. O polvo. Pois veña, pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que ingrediente é o principal, o que usan os dous cociñeiros hoxe no Voltas co Prato? Polvo. Xulio! Polvo! Aí está, 664-483-419, chamado a Voltas co Prato, 50 euros en xogo, a resposta que buscamos é polvo. Non é difícil, Dá igual que sexa do Carballiño, de Lugo, de Melide, onde que irá, desde a feira de Santiago. Mira. Tanto tempo. O pan de gamba! Para! Boa! Bota boa!
enorme. Espera, que quero que botes imos facer outro. Este Atención. boteino para ver se estaba quente. Vamos xa, facer outro. vale? 3, 2, 1, xa. Mira, va a hinchar. E como nos gusta o riesgo, imos meter máis. Veña, 3 aí. Pero non medran. Ai, sí, mira. Mira. Hola. Como medran. Vale. Queres Esto probar un? Sí, No, sí, esto. sí, como saben, porque ahora acabo de dar conta de Opa. que isto é o que pide cando chamas a un chinés, Sí. a un restaurante chinés. Son estes os míticos pan de gamba, claro. E aos nenos chiflalles, Encántanlles. chiflalles. Pois imagínate usalo de culler para comer esto. Un Moi cachiño boa de idea. pataca, un cachiño Pero de o que non polvo. sabía é que era así antes de fritirlo, Claro, mira. sabes? Joder. Pois, ademais, pódese facer na casa, Podes sobrecocer o... Que? No, iba a decir que ideas tan boas como esta só as podedes ver no novo local de Coque Home, Fariña, bueno. propietaria. Sí. Ten Próximamente, nome, ten sí, o Festín das Musas. Ah, que bonito. O festín das O musas. Festín das Musas. Moi chulo. É bonito, nombre precioso. Está guai, Sí. Pois, xa verás. Que festín. Mira. Mira, isto é divertidísimo. Mira, queda xa algo por facer ou xa isto vai así? Si, isto ten que facer chup-chup. Vale, chup, vale. Voulle baixar un pouquiño, vale? Porque está moi alto. Vale. Que festín, Xulio Mato, Pois sí, o das musas. Eh? Próximamente en Caldas. Bueno, Veña, que lle están vamos rotando? contratar, Moi Mira, ben, estoy poñendo xa, mira, Sí, tiña uns filetes de pescada conxelados, cortei en trociños e vamos yo poñer por aquí. E por este outro lado estou, como che dixe que iba a facer un pan de allo, pero mira, é diferente, porque vamos a facer un pan de allo frito, vamos a fritir o pan en rebanadas gordas, e despois vamos a untar o allo como se fixamos un pan de allo normal e vamos a botar un poquinho de verde. Ves lanzado, Viña máis lanzado, pero tiña aí unha tapa que me levaron, entón vou ir movendo así un pouquinho para que se me faga a pescada. Queres a tapa? No, non pasa nada. No, Queres que- no, non fai falta, non fai Si falta. tes algún... Xulio, si tes Pouquiño- algún problema... No. Ti por eso non No, sufres. no, estou ben. Estás seguro? Estou ben. Vale. Mira, e agora o que vamos a facer é... Mira, a guiña que soltou o polvo, vamos a botar tamén, Para darlle sabor, claro. para darlle sabor, e vamos a ir colocando o polvo por aquí. Está facendo unha zarzuela en tempo real, Sí, Para isto a xente que quer decir- bueno, o polvo está cocido, Xa, home, xa, pero bueno, Pero- a xente, pero a esto- xente no público aquí pode dar fe disto, os compañeiros, compañeiras que nos botan unha man aquí facendo o programa, poden dar fe de que isto vai en tempo real. Tempo real, sí, señor. E mira, mover só un pouquiño así, Menea. chichi, pero mira Menea. que espesiña está a salsa grazas A a... ver, menea, chichichi, aí. Aí está. Chichi. Aí está. No, pero... Mais? Sí. Joder. Pero tengo que sacar o pan, chichi. Aí está. Toma. A ritmo. Veña, unha espalda de Xulio Mato. Veña, menea. Vou. Menea aí. Menea. Pouco estrés. Aí está. Xulio Mato, cociñeiro, Vamos alá. bailarín de tarteiros. Natalia. Ya está, vamos a deixar a Xulio que remate, senón... Así se está crocantiño. Con isto que vamos ter despois, como vai ir sobre o caldo, vais enchoupar un pouquiño do caldo, pero vai manter o toque crocante. É increíble, porque ti tes 4 cousas no teu libro de mestre cociñeiro que é pan frito, manteiga e pouco máis. E xa, é salsa tártara. E xa Como que tes- teño 4 cousas? No, tes 3, non 4. 3. Tes 3? Teño un cento, Pan. en terro ten cousas. Pan frito, manteiga e salsa tártara e con iso ti, o sea, arreglas o mundo, Que falta de respeto, que falta de respeto. Como que... Pero como... Si te É estou como ti poñendo na valor... tua carreira de divulgador gastronómico, Pero si te estou tes poñendo dúas valor. nocións e unha con dudas e levar 1000 programas. 1000 programas. Guapo. Gracias. A verdade é que me encanta que me digas esas cousas. E o de guapo, dixo má jefa, de guapo. Eu pensei que era por ti, pero era por min. Bueno, entón agora, mira. Untas o allo. O allo. Que como isto está, mira, ves como vai quedando aí restos de allo? Non sei se se ve Porque na casa. racho. Claro, entón vai nos rachando. Pero non é mellor que o cortes. ou- No, Vale, porque vale. así, Vale. mira que cheiro colla allo. Ule moitísimo allo. Moitísimo ule, Non sabemos se é dai ou dos meus dedos. No, É dai, pero é dai. no, era o pan, era o pan. Ule moitísimo. Claro, é que moitas veces ti pides pasear na casa, non pides Sí. afora. E polo pan de allo cobran un ollo da cara, e mira que... Claro. O ideal, sabes que é para parmada. isto? Ter un poquinho de aceite, confitas, o sea, coces nese aceite os allos hasta que doren. Sí. E despois eso, trituralo todo, tes como unha pasta de allo frito, e úntalo aquí é unha maravilla. Mira, ahora un poquinho de verde, Bueno. e xa temos o
Tachán, mira que pan de hai o máis rápido. Tachán. E o resto do verde, pois pa aí. E despois, eu pagando, sabe Dios canto, cada ración de pan de allo. Eu fago 8 a mitad de precio. A un cuarto. No, a mitad de precio. Está todo carísimo. Ala, pois mira, caldeirada case lista. Aí está. Quedache algo? Lavar as maus, así, para que non me collan cheiros dedos. Perfecto, pois falamos, nada, a ver como vai Coque, e despois co público de voltas co prato. A ver, Coquiña, dime. Teño esto. Rematado, non? Sí. As pataquiñas que se vayan facendo, e listo, vou picar un pouquiño de prisel para botarlle por E xa riba, está. e estaría, de Vale, montalo, pois. listo. Despois de ver estas dúas maravillas gastronómicas, imos con Balbina de Baio. Vamos co público de voltas co prato, a ver. Que nos conta Balbina de Baio? Ai, Balbina. Como estás? Moi ben. Ben? E de lado teu é como se fores meu neto. Teño 8, máis tanto tempo. Claro, tes 8. E terás un montón de idades distintas. Todos divinos, os 8. Sabes o nome a todos? Hombre, claro. Pero non carregas que yo diga agora, pero te cheino Sí, por favor, á cámara. A cámara. Por favor, di os nomes, mandamos bicos. A ver, Por orden de anos, aí está. Sabela, Mariña, Soel, Antón, Jimena. Ai, cantos faltan? Van 5, quedan 3. Van 5. Jimena, ai. Mateo, Blanca, ainda falta algún. Leo! Bravo! O meu Leo quedaba atrás. Ai, Dios mío, quedaba atrás. É que son... Non, sei, non estou... No, pero escoita. A cantos anos teñen todos e O todos? mellor de todo non é que saibas, tía, que sabía todo o público, van dizer todos, Leo, nena, Hombre, eu non oi, dixeron que sí. Increíble, Vamos de preguntar á xente do público para que vote tamén sobre as receitas. Quero que me levantedes a man, segundo vos guste máis ou vos inspire máis confianza unha receita ou outra. Quen cree que vai estar máis boa de Xulio Mato? Que levanta a mão. Ui, Ah, que ben. moi lanzada a xente con Xulio Mato. No, levantarse usted no, levantar a mão. Pero pode levantar se quere, pero non. E si vese máis. Terrible. E quen pensa que vai estar máis boa de Coque Fariña? Que levanta a mão, arriba as maus. Bueno, claro, é que votades 2 veces. Claro. Os dous teñen moi boa pinta. Pois, señoras e señores, por favor, música de tensión. Veremos que é o que pasa no Voltas co Prato. Chega o momento decisivo. Xulio Mato, Coque Fariña, a propietaria. Enfrontados, un contra outro. Hoxe, no Voltas co Prato. Imos con Xulio Mato? Con quen que ir? Imos con Xulio Mato. Vamos, Pala, veña. Vamos, un aplauso para ela. Aquí ponte. Bueno, Balbina, pois mira, Madre que xa giro. se está A ver. poniendo toda a baseciña, mira, o polvo, punto os te- froitos secos, o pan, Ten unha vamos a pinta poñer buenísima. un toquiño de pescada tamén, a ver se me quedou por aquí algún lagostino que cho poda poñer, se non rescato daqui que teño, É igual porque todo me vai E un dar primeiro. está. Ai, sí, non me sí. vai dar tempo de comer eso todos. Aí está, Vai, mira. terás que probar algo, terás que probar. Vamos a quitar aquí esta que saleu, mira, ahora con cucharón tomamos un poquinho do caldo, mira que guisiño máis... Que pinta. Moi bo. Zarzuela de Xulio Mato, polo Plantamos, tanto, che. despois de ver isto, Tiempo esta global. maravilla que acaba de facer o home de Silleda, vamos a dar un aplauso enorme a don Xulio. Moitas gracias. Vamos con cosas, claro. Aquí, por aquí. Estás ben. Ai! Madre Teño mía, aquí. cacho platado. Vas ter un problema, Balbín. Vas ter un problema. Segurísimo. Voulle botar un pouquiño de Isto é máis difícil que prisel. acordarse do nome dos netos, Podi- eh? Bueno, non sei porque se me pasou o Leo, que Bueno, pero iso é como normal, a- estás aquí nerviosa na televisión, é normal. Claro. Pobre Leo. Pobre Leo. Ora vas ter que dar máis paja. Xa vai facer 16 anos, Ves? deféndese estupendamente. Pois mira, vamos a dar un aplauso al Leo, evidentemente tamén, e a Coque Fariña, que está cociñando hoxe con nós no Voltas co Prato. Bueno, vamos probar. Cando me mandan. Pois vente comigo, logo. Por aquí. Pois, Madre a mía. xente de Baio ha de estar pendente de ti, eh? Bueno, como queiran, se queren estar... Bueno, juntarán. A ver, a xente xa sabes que é faladora, eh? A xente é faladora. Está a xente xa detrás do público. Que lle pasa a xente? Tan revoltas, oh. Xa lle perdes moito tempo. Está estar aquí. revolta a xente Xa lle detrás, perdes moito eh. tempo a estar aquí. Pasa que queren comer. Ese é o tema. Queren comer. Veña, cando queires, Balbina, podes ir probando as dúas receitas do Voltas co Prato, un pouquinho de cada unha, enorme, mientras tanto, a xente da casa. Aí está, pues mire. Esa pouco vulgar. Vale, podes usalo Veña. como cullera aí. Vamos a ir a Coruña. Isabel, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás?
Pues muy bien, un poco nerviosa. Un pouco nerviosa, por qué? Pues no sé, es la primera vez que me toca algo. O sea, nunca che tocou nin a devolución na lotería, nin Un nada. eurillo, 1 euro, 2, nada más. La verdad que no. Nin A renta como che A sabe? renta se lucha devolver, polo menos algunha vez, sí, non? No, me salió a pagar. Bueno, pues mira, nós vamos ter o orgullo de probablemente darche o premio máis alto da túa vida. Pues sí. Pues vamos a la... Non era difícil. Que non era difícil, polo que se ve, pero bueno. Vamos a la. Bueno, mira, a ver. Por 50 euriños quero que me digas cal é o ingrediente clave no día de hoxe no Voltas co Prato. O polvo. Moi ben, un aplauso para Isabel. Un aplauso para Isabel, que leva os 50 euriños. Gracias. Non colgues, Isabel, que está un fito histórico, Por favor. O premio máis voy a alto colgar? Estou encantadísimo de ser a persoa que che deu. Hai que chamar a familia ahora a colgar. Chama a familia, claro. Non che val para repartir, pero bueno. Estaba temblando que se me cortara la llamada. Veña, contanos que plato che ten mellor pinta dos dous. Uy, qué difícil. Ah. Uf, muy difícil. Pero bueno, me gusta a lo mejor más el de Julio. O de Xulio Mato, Moitas Está gracias. con Xulio. Es que cocina muy bien, ¿eh? Home, sí, Gracias. sí. Claro. E o pan de gambas de coque non che suscita así curiosidade? Pan de ajo. No, o pan de gambas que fixo coque. Perdón. Este, o pan de Perdón, gambas. te entendí junto. Vale, pan de gamba. Un poquillo, pero mira, hay que probar todo. Ah, exactamente, hai que probar todo. Bueno, pois Si no... mandamosche un bico enorme e moitos parabéns polos 50 euros. Muchas gracias a vosotros. Veña, Caloguiño. Hasta Chao, luego. chao. Pois aí está a Chao. xente de Coruña, 50 Isabel, que leva euros, 50 euros, Non contaba ela con levar 50 euros. A mí tamén me sabe a pagar. A mí tamén me sabe pagar. E agora sí que chegou o momento da verdade. Balbina de Baio, da Costa da Morte de Zas, que saben cociñar moi ben todo o relacionado co peixe, tennos que dicir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Os dous están moi ricos, pero o pulpo gustaba máis o de Julio. O de Don O que Xulio é? Mato! Aí está! Bueno, isto é así, neste programa ou gaña unha ou gaña outro, os dous non poden gañar. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. E ás 10 da noite, recordade que estamos con toda a actualidade deportiva, en A Penalti, na Radio Galega. Vémonos ali, cando queirades, e senón, en agalegaaudio.gal e tamén na Galega con todos os vídeos do Voltas co Prato. Chao! ¡Mua! El avendo Carballiño, co cesto